Moi boas, Ai, ai, ai. Ángel, que tal, como estamos? Antes de nada, parabéns por esta renovación, un ano máis no club. E quero que me comentes un pouco por que decides renovar por este proxecto. Bueno, pois despois da lesión que tuven, considero que este é un ano de adaptación para volver a intentalo e, bueno, a ver que pasa. Quero que me comentes un pouco, sí que é certo que a nivel individual foi unha temporada mala polo tema da lesión, pero quero que me analices un pouco como vixes ti a nivel colectivo o equipo. Vino moi ben, os resultados o indican, o playoff, todo, a xente que se reuneu na estrada, foi un ano increíble de todos os compañeiros. Quero que me comentes un pouco tamén este ano que é o que ti decides, que é para ti a nivel individual os obxectivos e a nivel colectivo. Bueno, a nivel individual, volver da lesión o mellor posible, recuperar sensacións, bueno, para vindeiras temporadas. E, bueno, a nivel colectivo, despois do que fixamos este ano, sí que as expectativas están un pouco máis altas. Marcarse obxectivos ahora sí que igual é un pouco atrevido, pero, bueno, despois do visto, por que non?